Amor, tranquilo, no te voy a molestar. Mi suerte estaba echada, ya lo sé. Y sé que hay un torrente dando vueltas por tu mente de amor. Nuestro solo fue casualidad. La misma hora, el mismo bulevar. No temas, ten cuidado, no te culpo del pasado. Ya lo ves, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya. Seré la gata bajo la lluvia y maullaré por ti. Amor, lo sé, no digas nada de verdad. Si ves alguna lágrima, perdón. Yo sé que no has querido hacer llorar a un gato herido, amor. Si alguna vez nos vemos por aquí, invítame a un café y hazme el amor. Y si ya no vuelvo a verte, ojalá que tengas suerte. Ya lo ves, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya. Seré la gata bajo la lluvia y maullaré por ti. Muchas gracias. Nerea Jiménez, Carlos Girona, señoras e señores, dos músicos do Barco. Nerea leva moi pouco tempo en riba dun escenario, pero como vedes, parece que naceu nel. Acompáñalle Carlos Girona, del Patio de Leni, e ambos forman parte da Asociación de Música Alternativa de Valdeorras. Volveremos a escoitalos máis tarde, grazas por vir, un forte aplauso de novo para eles. E agora sí, benvidos, benvidas todos á 23ª edición da Festa do Botelo do Barco. A nena. Como? Onde marchou a nena, que cantou tamén? A nena marchou por ali. Pero que levas aí? Maricar. Paraugas. Paraugas por qué? Porque chovía sobre a gata para que non se mollara a nena. Pero que ben o fixo, Sí, pero... Tiñalle ganas de dar unha aperta. Pero, Mari Carmen, imos ver. Que queres? É só unha canción. Non ves que teño que presentar unha gala? Ten que presentar unha gala. Parece a Pedrochi, Dios. Que presentación. Ai, Dios mío. Bueno. Pero ti. Sí. Bueno, pero que queres? Teño que presentala ou queres presentala a ti? Home, veño máis a xeito, non? Que tú? Bueno, sí, eso é certo. Home. Pero eu creo que xa sei por que o dis. Porque ti
inspiraches un pouco no deseño da vila, non? No, inspirouse el no meu. Este Babi xa ten 50 anos de facer hotel. Pero vamos a ver, Mari Carmen, non ves que eso ten copyright? Eu que sei o que é eso, a mí que me dices. El copiou que me pague este Babi mataneiro así de facer o botelo. Ai, A ver, mira, se ti es a boteleira, vouche bautizar aquí. Ti vas a ser a boteleira do Sil. bueno, pues antes era Mari Carmen da Tijera de Oro, ahora a boteleira do Sil. Gusta vos? Pues hai que aceptalo. Permítese. Vale. Pero a ver, eu creo que esta boteleira sobralle un paraugas e faltalle un botelo. Ai, Marcos, trae ese botelo, home, trae ese Un botelo. aplauso aquí para Marcos. Toma, lévame o paraguas. Mirade, este é o botelo. Pero, a ver, imos ver. Eu non son experto en botelos, pero este botelo pareceme un pouco pequeno. Bueno, este é o botelo da Fonsagrada. Ah, Porque os trouxemos invitados, están aí. E a min gustaba me lle dar así un cariñiño. Porque isto a nós é nos o figureiro. Como un irmão así pequeno do bueno, noso botelo. imos darlle un aplausos da Fonsagrada que están aquí connosco. Moi ben. Pero, ademais, os da Fonsagrada están moi ben acompañados aquí na butaca de autoridades, porque están con eles o alcalde do Barco, Alfredo García, que anda por aí, a concelleira de Cultura, Margarida Pizcueta, e outros concelleiros. Ai, amigo, temos un feixe de concelleiras e concelleiros. Como se nota que hai papatoria, É certo. Pero que, ademais, tamén acompáñanlles, pois, alcaldes e alcaldesas da comarca, temos deputados autonómicos, provinciais, ademais temos o director xeral de Turismo da Xunta, Xosé Merelles, e aínda máis temos o presidente da Diputación, Luís Menor, que, bueno, espero que viñera despacio, non, pola carretera. Pobre Merelles, menudo traballo que lle damos. Que se o cocido, que se a freba, que se a empanada, pobre colesterol. Todo vai pagar a Seguridade Social. Outra pastilla máis. Aí vai. Así é imposible, así é imposible. Vai ser un reto, presentar esta gala, vai ser un reto. A ver, Mari Carmen, tes que pensar que esta festa xa, dende fai anos, é unha festa de interese turístico galego. Entón, pois ven moitísima xente. Mira, de feito, a festa do Botelo comeza xa moito antes que esta gala. Por exemplo, o sábado pasado tivemos unha actuación do Orfeón Valdeorrés. Tú, viñeches, Sí, escuitaches. gustoume moito, moito. E cual che gustou máis de todas? A min gustame esta que di algo así como Lela, lela, leliña, porque en mo... Bueno, xa. Bueno, sí, non podemos ir a Sí, bueno. non estamos aquí. Vale, pero é certo que tamén houbo cine. Tivemos teatro onte, que estuvo David Zamor, con Josito Porto, con esa obra fantástica, Go Home, que rímonos moitísimo. Me entrellábame Gustouche. Oh, que bueno, E ademais, despois, é dicir, mañá, temos outra actuación de Budiño ás 8 da tarde neste mismo teatro co seu espectáculo Branca Vela, que ademais, durante esta gala van a soar cancións, música, que son de Budiño. Mañá, vamos a pasar antes hoxe, porque menudo día de troula que nos espera. Bueno, vamos a pasar pipa. Pero con moito cuidadiño e moito sentidiño de non faltarlle a ninguén. Pasalo ben, sí, pero sin meterse con nai. Sentidiño e con sentimento, efectivamente. Con sentimento, ten que ser así. Pero bueno, mañá viremos a Blanca Vela esa, non? Branca Vela, de Budiño. Sí, de Budiño, que ben. Sí, xa viremos. Pero, atención, mirade se vai haber troula e festa hoxe, que hoxe no pabillón de Calavagueiros xantarán máis de 1.200 personas, ademais dos que teñen reservado nos restaurantes da comarca ese famoso menú do Botelo, que ten, pois eso, Botelo, ten... Patacas. Ten Botelo, ten patacas, ten... Ten repolo. Ten Botelo, patacas, repolo... Que neno.
ten botelo, ten patacas, ten repolo, ten chourizo, ten de todo. Ti nin que nunca comera o botelo ali no pabellón? No. Mira, voucho confesar, nunca fun ao botelo. Ai, miña querida, de que galaxe viñeches tú? Dios mío. Pero, a ver, pois, vai ser hoxe a primeira vez. A primeira vez, E ti cantas veces fuches? eu con esta 23. Bueno, pois ti 23, eu ningunha, as dúas Españas. Bueno, as dúas Españas, a vosa España. A vosa España, primeira que non mira comer o A botelo. ver, vamos a ver, non nos vamos a entreter, que non venimos aquí a falar do meu libro, Botelo. Temos que presentar agora unha persona moi importante que vai recibir unha homenaxe. Deixasme, podemos facela? Déixote, pero xa nos entenderemos tú e eu. Que arroz, non? Madre mía, como non? Aprieta. A mención de honra deste ano é para unha muller que ten deixado unha pegada moi importante na nosa vila, na súa actividade laboral e tamén na festiva. Ás 6 da mañá, ás 12, ás 3, que faríamos sen as tapas e os bocadillos da Virginia do Bambú? Dentro o vídeo. Empezamos polo principio. E qual é o principio? Son a segunda de 4 irmãos. Fecha de nacimiento 28 de enero do 46. Na rúa, no Pacio. Onde vivín? Pois primeiro estuve en París, despois xa viñan, seguín vivindo no Pacio, e despois xa empezamos a marchar para fora, porque a empresa que iba o meu marido, hasta que nos viñamos para a rúa, para o norte. Pois a aventura en París foi bonita, porque con aqueles anos xa me dirás tú, con 17, 18 anos, de salir de aquí, ver París, que é a cidade máis bonita que hai, cando nos xuntábamos os españoles todos, ali no Arco de Triunfo. Volvemos para aquí porque xa quedaba un neno, xa tiñamos un fillo maior, e despois xa viñera Ana, e Javier nació en noviembre, 7 de noviembre, ten tantos anos como entramos no norte. E despois xa o meu marido decidiu, saliu no barco, e gustaballe máis como Paz, os nenos xa iban sendo grandes, entón foi cando decidimos marchar para o barco hasta agora. Consideramos que o Bar Norte é importante para Virginia porque aquí deu os primeiros pasos na hostelería e pois, a partir de aí foi o comezo de todo. Os camiños sepáranse pero siguen estando unidos sempre por ese nexo común que bueno, pois é a familia de hostelería. Escala aí. A ver, Manuel, sonrisa. Estuvemos 9 anos xuntos. Viña embarazada do Javier. Do pequeno. Tenemos los hijos del bar, ¿eh? El hijo criamos entre todos. Embarazada en el bar, yo, María, Sandra, la Kira tuvo al Jesús en el bar. Y los nietos que tienen ahora. Y tú eres nieto político también. Sí, eu non son, pero bueno, claro. Empezamos como Paz y después, poquito a poco, como el hospital fue creciendo, se fue ampliando un poquito más, hoy un pinchito, mañana otro. Con meu pai, porque a miña mãe marchaba, e quedábamos os dous aquí, o mellor, pois eso, hasta as 2, 3 da mañá, máis ou menos, e despois, isto. Vos marchabades pola noite e chegaba pola mañá, non? En servicio 24 horas, o sea, era levantar la mesa de la partida para empezar a servir los cafés. Bocadillo, unha tortilla, o que quixera, pero sempre podía comer algo. A xente de urgencias, xente de hospital, xente do que fora, a cualquera hora, exactamente. De aquellos chicos que van a comer el bocadillo a las 6 de la mañana, generación tras generación, madre mía. As graduacións pasaron todas polo Bambú, porque moitas máis me dicen, menos mal, mira, dixeronme que estaban no Bambú, non sei que, tal. Era abrir a porta e viñan como unha especie de unha manada de buitres, todos esfameados. Sales de fiesta, te das 7 de la mañana e sueñas con un bocadillo del Bambú. Sí, a xente xa estaba esperando a que abrira. Máis respeto tiñan a ela que a nós. Que cualquiera de nosotros, sí. Yo que non tiña unha copa un pouco tal, pois sale para fora.
E despois tamén me sentí moi protegida con eles, cos rapaces, que non me faltara naide ao respeto, gracias a Dios, nunca naide, pero con la Virginia cuidado, porque estamos nosotros aquí. Poucas veces, contanse as veces que molestei a Guardia Civil. Claro, yo ahora mismo estoy más en barra y Virginia en la cocina y cuando no la ven siempre preguntando por ella. ¿Y dónde está Virginia y cómo está? Pero está bien, pero sigue trabajando. Y la verdad es que notas muchísimo el cariño que la gente le tiene. Mientras no marchábamos para casa, esto era nuestra casa. Y cocina siempre abierta, claro. ¿Y si las paredes falan? Buf, yo no te quiero contar, pero la Virginia tiene más que contar. E aí detrás dunha barra tes que oír, ver e calar. E moitas historias de amor aí, o que? Tamén, Virgen. Eu vin de todo, o que pasa que nunca na miña boca saliu de nada. Funcionou e sigue funcionando. Será pola antigüedade dos bocadillos, das tortillas, non sei. O trato de Andrea vale moito porque trata a xente moi ben, moi ben. Xa é como da casa, ela o que o diga ela está dito. Vamos a aplaudirlle a Andrea, podemos? Hai que apoiar, así como que... Isto non é xeito na cociña, así. Na cociña estáse traballando. Non se está... Horas pasadas nesta cociña xa non se contan. Sin descansar nin sábados, nin domingos, nin festivos, nin días de guardar, nada. Traballar antes era outra cousa. Fago agora 79 anos. Eu, jubilada. Eu jubilada non. No, cando? Cando me penso jubilar? Pois no, cualquier momento, por aí, que me dea... Pero dame tanta pena deixalo, créeme, Cantas tortillas terás feito? Eso xa ni se contan. Tiña días de 12, 14, de 15, sí, hasta de 20. Hai vegetal, lomo con queixo, bacalao, tortilla, bacon con queixo, empanadillas, lomo con pimentos e bacon con pimentos. Ves? Es una gran cocinera y luego los pinchos pues buenísimos. Y algo que me encanta son los sándwiches rebozados, que eso poco se habla de eso, pues están buenísimos. As comidas dos domingos no bambú, co bar cerrado. Siempre que llegaba me decía a ver si tenía hambre y me daba algo de comer siempre. Moi bueno, a mí sempre me trató moi ben, como fillo. Como suegra me arropou. Pois para min é a única abuela que queda, como se fora unha abuela de sangre. Porque se esfuerza mucho trabajando. Muy bien. La matriarca, jefa, pues hacemos algo, lo que diga la jefa. Somos unha pequena gran familia. A base, a sustento, pois é a Virginia. Que para mí es un orgullo que mi abuela sea un referente en el barco, que todo el mundo hable de mi abuela, que todo el mundo sepa quién es mi abuela. É unha lembranza moi grande po meu pai tamén eso, e yo que che digo que estaría contento deste día, estaría tomando un gin tonic seguramente. Nunca. Pero por non ter tempo, créeme. A primeira vez caste vergonzoso, pero non había tempo. E a primeira vez que vas de reina. Madre mía, tes razón.
veo cada palabra de tu boca, pero si escondes más que una derrota, va a adivinar en tu piel. Lo sé, con mi pasado no te llevas bien. Hay veces que tiendo a correr, la canción donde descubro tu armadura, con el valor para olvidarme de las dudas, pero hay finales que no puedo prometer. Apriétame las manos, que siempre sea verano, que nuestro amor no dependa de las veces que nos digamos te amo. Es sencillo, no requiere de mucho trabajo, es mirarnos a los ojos y sentir que allí va algo. Gracias. Gracias, Nerea, un aplauso para ela. E agora sí, con todos vostedes, Virginia Gómez Trincado, cociñeira do Bar Bambú e mención de honra da 23ª edición da Festa do Botelo. Virginia, por favor, un aplauso. Vouche dar aquí un micro, a ver se o temos. A ver, cousas do directo. Bueno, síntome un pouco millor, agora sí. Síntome un pouco millor porque xa vin que non son o único que non foi nunca ao Botelo. Sí. O sea, eu tamén nunca fora, pero xa te dixo, por falta de deseo. Vale, sí. Non porque sea isto, senón o verán. Ahora xa teño máis tempo de poder ir. Sí, perdón, o micro, aí. Que digo que queira. Ahora mesmo o escenario é teu, eso sí. Por darlle as gracias primeiro Sí. ao Ayuntamiento do Arco por haberme elegido a mí, a miña familia, os meus fillos por votarme cando me votaron, a todas as generacións que pasaron por o Bambú, muchísimas, a todo comarca de Valdeorras, sin ser comarca, pero bueno, día a día é Valdeorras. A todos os amigos, non sei, que Dios me deixe disfrutar desta homenaxe. Eso, agora estou moi nerviosa, non sei se Imos facer unha cousa, agora imos facer a entrega da escultura hoteleira que simboliza aquí... Chamácheme. Chamácheme. Mari Carmen, outra vez, a ver. Non dixeches a boteleira. A boteleira, pero a boteleira é unha escultura. Dios mío. Gracias, Virginia. Enhorabuena, é moi merecido este premio, Por as túas tortillas e por todo o que fai. Ahora non, pero xa tienes comido moitas tortillas túas, moi ben. Sí, claro que sí. Moi ben merecido. E tú que? Pero, bueno, mira, temos que continuar, Mari Carmen, que isto ten como un proceso, como uns actos, unhas fases... La Virginia deixote, pero xa che arreglaré en 24 cuentas. Hai que ter cuidado. Bueno, agora sí, imos convidar ao escenario o alcalde do Barco, Alfredo García, e a concelleira de Cultura, Margarida Pizcueta. Se pode subir, un forte aplauso.
teño tempo vou poderlo disfrutar uns anos. Moitas gracias. Bueno, moi ben, se queredes dicir alguna palabra ou continuamos. Bueno, ten aquí a familia, sí, que van dicir algo. Sí, xa non é así. Bos días, boteleiros, boteleiras, alcalde, concelleira e demais autoridades. Hoxe é un día de moita emoción para toda a nosa familia e é unha honra para nosos tres poder expresar en nombre de todos o noso máis sincero agradecemento ao Concello do Barco por esta homenaxe a nosa abuela, a nosa nai, irmá, tía, nora e amiga. Moitas gracias por recoñecer todos estes anos de esforzo, dedicación, cariño, entrega e traballo incansable. Saber que o seu legado e a súa trayectoria profesional son tan valorados por todos vos fai sentir moi orgullosos. Hai 40 anos que os nosos abuelos Pedro e Virginia chegaron ao Barco de Valdeorras para emprender un negocio propio, co que pode sacar adiante a súa familia. Aínda que os comezos non foron fáciles, co paso dos anos conseguiron gañar a confianza dos clientes e o que empezou sendo unha modesta cafetería transformouse nun dos negocios hosteleiros máis recoñecidos hoxe en día na vila. Ao longo destas 4 décadas, o bar non só foi un negocio, foi a nosa casa e a de moitos. O lugar que nos viu medrar e polo que pasaron tantas xeracións, como mencionaba a abuela. O lugar que foi testemunha de tantas historias, encontros, alegrías e algunha que outra tristeza. Por iso, hoxe, queremos agradecer tamén a todos os que de algún xeito foron e son parte desta viaxe. A todos aqueles que algunha vez cruzaron a porta do bambú. Grazas aos mozos e non tan mozos trasnoitadores. A toda a xente do hospital, pacientes, médicos, enfermeiras, celadores, personal de mantenimiento e seguridade, aos madrugadores, aos traballadores das canteiras, aos cazadores, aos que simplemente entran a ler o xornal pola mañá ou os que veñen a comer especialmente o bocadillo. Aos de todos os días e aos que por casualidade entraron algunha vez. Grazas porque por todos e cada un deles as portas do bambú estiveron e siguen hoxe abertas. Y a ti, o Lela como te llamamos, gracias por ser nuestro ejemplo a seguir, por tu dedicación e incansable trabajo, pero sobre todo gracias por dejarnos celebrar hoy contigo este día tan especial. Te queremos y estamos muy orgullosos de ti. Hoxe é o día do Botelo e de Virginia e, polo tanto, o Concello xa non ten nada máis que decir. Falaron eles e falaron ben. Bueno, espero que non haxa máis interrupcións. Así que continuamos con este evento. E atención, porque, bueno, estou escoitando aí a Mari Carmen, que non sei con quen anda por aí, debe... Ahora non me notas, Máis amor, pregueiro do Botelo 2025. Estou con este neno pequerracho. Que gusto, que envidia teñen, Fala, pero descolócasme porque... Pois colócate. Que querías facer? Colócome. A ver, temos que reorganizar isto, perdoade, ten que volver aquí de novo a subir Virginia, perdoade, pois son cousas do directo, con todas as autoridades que están aquí, porque... Ui. Non, pero, Marica, o móvil, non? Que? Chámame outra vez. A ver, quen é? Que? Bueno, venga. Venga, xa te entendo. Cambio de compañía.
Colga, por Dios, colga que me están reñendo. É a que manda. Que dice que suban todos, que temos que facer a foto con todos, con Virginia, cas autoridades. Pero todo teatro? Non, estes que veñen. Que a prensa ten moita prisa, que sei que vai coller o tren, non sei a donde, porque no barco non para. Pero bueno, venga, arriba, Que di Mari Carmen que subades, que senón non facemos a foto. Veña para arriba, vamos! Movimiento, ansia, que se hai que ir comer. Vamos, Mari Carmen, esta xente cabrona non se move. Esta xente está reposándose ao que non comeron. Queren ir... Desayunaron fuerte, foron a Bambú, meteron os bocadillos. E o señor alcalde que nos faga unha barandilla para esa escaleira, por favor. Por favor. Eu teño que baixar moitas veces así de largo. Eu teño que andar buscando a parede co cu. Pero bueno. Venga. Ven aquí conmigo. Non te me escapes. No, eu non me escapo. Pero bueno. Venga, poñemos aí Virginia no medio. Que é principal. Venga, ai, pero non me tires un pañuelo que se me desarga. Que guapos estamos. Dios mío, este vestido de luces. Que guapos. Sacadme como da primeira comunión, por favor. Con tirabuzones. Non hai cámaras tan antiguas, Mari Carmen. Ahora con esto que barren. Non fai... Uy, outra vez o móvil, por Dios. Pero bueno. Ahora di que baixemos, non? Que di... A ver. Que miredes para atrás, Virginia e David Zamora. Vamos a mirar todo. Vamos a mirar todo. Xusto me acaba de decir él ahora esto. Sodes vellos coñecidos, non? Sí. Pero mirade que guapos. Eu estou aí detrás, Non se sabía. Claro, gracias a ti, Virginia. Tiñamos salud, ese día tiñamos salud. Mira que ver. Mira que lástima, con esa roupa apretada. Señores mayores, bueno. Un aplauso para todos. Nos volvemos para atrás ou... Non volvemos con nós. Vémonos ahora. Darnos un fuerte aplauso para todos ellos. Mira cuánta xente hai. Hai moita xente. Hola, querida Carmela. Non me echaches ao café, verdad? Nada, fuiste así con la cabeza bonita. Moi ben, guapa. Ala. Mari Carmen, ti estás aquí moi a gusto, non? Vexo. Se fora isto... Encima deste escenario que tantas veces levo pisado. Que che parece? A ver, mira, non me distrayas que teño que seguir presentando. Todo ten unha profesionalidade. Bueno, outra vez a presentar. Ben mandón eres, Pero, vamos a... Se me tocas a min de neta, non sei o que che fago. Esta muller... Marcho. Non pode... A ver, mira, imos facer un sondeo, que vexo cheu así moi subidita. Quen é a primeira vez que ven hoxe aquí o Botelo? Ves? Hai máis? Ves? Non son o único. Poucos, perdonados, pero este... Ai, Deus, eu só mirarche xa me poño dos nervios. Bueno, non te enfades, home. Dios mío, bueno, están agora... dando arrepios, Arrepios? Virxe. Que nervios teño. Bueno, imos contar agora para calmarnos un pouco. O sea, non te enfadas, porque vexoche moi estresada, Dime. Imos relaxarnos un pouco, porque agora ven, de novo, Nerea Jiménez e Carlos Girona. Un forte aplauso. Forte aplauso. En otra vida nos paseamos y viajamos por el mundo, nos mudamos a un besito en el segundo y mis padres son amigos de los tuyos.
perderte y esperar que de algún modo me recuerdes. Gracias. Un aplauso para ellos de nuevo. Aquí está o famoso botelo. Son 3 kilos, case nada, como un bebé. E, bueno, ao final Mari Carmen quere facerme este bautismo, non? Do botelo. Pero, bueno, con este botelo chega o momento de que presente a alguén moi especial, o noso pregoneiro. El, bueno, era un famoso xogador de balonmán, como a Urdangarín, pero destacou por outras cousas, non? Ser humorista, cómico, actor, bueno, el fai de todo. Que está a pota fervendo. Xa, vou, teño que presentar. Hoxe come el botelo. Sí, hoxe como. Xa sen máis dilación. Tratar un cuarto de hora na olla express. Sí, vou. Trae o botelo. Con todos vostedes, David Amor, un forte aplauso. Ten unha edad o pez. Bueno, vou ler que hoxe é un día moi importante. Trouxen chuleta. Non me quería equivocar. Barquensas e barquenses. Valdeorrenses e valdeorrensas. En xeral, pobo do barco de Valdeorras e arredores, bos días. De toda educación. De toda educación. No, está algún calculando, a ver canto folio trae, porque eu xa teño fame. A letra pequena, non teñas medo. A verdade é que acabo de quedarme que empecé mal, porque cando fai este discurso ten que empezar saludando as autoridades, que é o protocolario. Eu, aí fallei, Sempre se saluda das forzas vivas. Normal, as mortas non están aquí. O que pasa, claro, o alcalde leva tantos anos que usted xa está moi saludado. É dicir, eu creo que excusamos de outra vez. No, pero parabéns, para levar tantos anos hai que ser moi bo alcalde. Eso é, os outros son moi malos, ou usted é moi bo. Eso xa non me meto, eu non quero... E sin tantas luces como de Vigo, Eso sí que... No, a Abel Caballero hai que darlle mérito, Porque o primeiro ano, sí, pero os seguintes anos, home, xa a min me costa desenredar 2 metros de bombillas na casa dun ano para outro, para desenredar todo o que mete ali. Bueno, me estou liando. É que nunca é boa idea traer humoristas para estas cosas, porque sempre se lían. Bueno, o veterinario, todo eso está saludado, no? Veterinario, cura, xente importante do pueblo. Entonces, bueno, vou presentar todo isto, xa me presentaba aquí moi ben. Sí, David Amor, que efectivamente xoguei ao balonmán, tamén tiño manos grandes como os de Angarín. Bueno, el tiña as lazas. Bueno, o caso, non vamos liar. Eu, para que non me coñece, pois, efectivamente, traballei en televisión, fixen, bueno, distintos programas, fixen unha serie dun gimnasio que se chamaba Gin Tony, facía de tonto ali, era autobiográfica prácticamente, era un biopic que lle chaman agora. Despois tive un programa de cantar, que se chama Tu cara me suena, non sei se viste algunha vez, o programa de Vai de Cantar, e eu, bueno, eu estive ali, eu cobrei, tamén cobra Melendi, ninguén lle di nada por cantar. Bueno, sí, foi duro, porque eu cheguei o primeiro día e ali había un profesor así de canto, que chaman Arnau, un catalán así moi serio, e díxome, David, en que tono querrías cantar? Claro, non son Nerea, eu dixenlle un tono alegre, animado, que está familiar, que está para pasarlo ben, non? E o tipo río, o tipo así, porque é catalán al día así, bueno, entón dixo, no, cual é tu tipo de voz? E dixo, sí, eu son barítono. E dixo el, no, se dice barítono. E dixo, no, eu son barítono, eu fago varios tonos,
e a veces coincide co da canción. Xa vos adianto casi nunca, non vai a ver a YouTube que perdedes o día. Bueno, mirade como foi o tema. Sabedes como é o programa, non? Que ali imitanse a cantantes famosos, cada día gana un, e entonces ti con eses cartos que ganan van para un ONG, para unha asociación benéfica e tal, que xa previamente eles xa saben que era do seu equipo, que se lle toca os cartos van para eles. Entón estábamos ali no final do programa, cando estás ali co pulsador, estaba co presentador Manel Fuentes, e díxome, bueno, David, que tal? E díxome, bueno, pero que pasou? Dixo yo, mira, Manel, para que te fagas unha idea, a miña ONG están me enviando cartos, eles a min. Un gesto, quero dicir, foi unha cousa. Entón, bueno, outra vez na tele, así foime ben, non me foi mal, fama, tampouco, eu sei que fama non teño, porque isto sábelo que as redes sociales, hoxe en día polas redes sociales, sábese todo, entonces, cando che vai ben é cando ter moito hate, xente que te insulta, e estou triunfando, non? E eu non teño deso, se o salir daqui me vades insultar as redes, mellor, alegraderme o día, porque eu non teño deso. Unha vez tiven así unha polémica, e un tipo, eu non sei que publicar, algo de Eurovisión, de Tanxugueiras e tal, e díxome un tipo, cómprate unha vida. E dixo, hostia, un hate, aí vou, xa, a triunfar, sabes? Xa estaba mirando para cambiar o coche. E, porque cando che van ben as cousas, o primeiro que faz é cambiar o coche. Entón, eu contestei, que pasa? Eu non sabía desto do hate, do odio, era a miña primeira vez, entón el puxome, cómprate unha vida, e eu respondinlle, sabes se hai en Amazon? E el, no, espera, que el dixo, puxo, jaja, no sé, a lo mejor sí. No, e eu entón puxenlle así estos emoticones de pulgar e guiño lengua, non? De repente digo tipo, que tengas buen día, majo, nos vemos. Digo, pero que merda de hate é isto? A mí si me odias, odiarme ben, pero isto, por iso que fama pouca. Pero bueno, vamos co do pregón, que é unha responsabilidade, ademais, 23 edición, eu a primeira vez tamén, como Guti e como Virginia, vamos nos estrenar no Botelo. Tamén che digo unha cousa, Guti, Virginia foi por traballar e eu foi porque non son daqui, ti non sei que excusa tes, pero bueno, cada un que se tal. Vamos alá. Que responsabilidade máis grande dar este pregón, e máis aquí no barco. Moito teño falado eu do barco de Valdeorras, moitísimo teño. Non sei nada do barco de Valdeorras, non coñezo a ninguén no barco de Valdeorras, eu que sei que hai no barco de Valdeorras, bueno, teño falado moito daqui. Non, é mentira, si que teño pasado moito, xa tive aquí máis veces, bueno, xa me vistes na foto, que pena que me viras así, Virginia, por primeira vez. A min que me pena, casi prefiría que me viras borracho, mira o que che digo. Que é moi bonito por salir os netos dicindo, pasaron por aquí moitas xeracións, e todo sonaba moitas xeracións borrachas, verdad? Non me sonaba todo o rato eso, que tiñas que estar subvencionada pola Seguridade Social, porque teñe curado a resaca moita xente, xa xo digo eu, isto tiña que estar con receta, bocadillos de bambú por receta. Pois dicía a verdad, emocioneime un pouco e sobre todo vendo os teus netos, estas netas aí falando, e desde aquí xa que estamos políticos, estamos pedindo cosas, hai que empezar a sacar, eu creo que raza autóctona da abuela galega. Iso é, hai unha cousa da abuela que iso non hai outro lado, Unha maravilla. Pero unha cousa ben feita, raza, o sea, anillalas e todo, Por buratos dos pendientes están feitos, non hai problema, para ver como se moven, como van aos baños ou a San Andrés de Dixido, bueno, como se movan elas, pedir subvencións a Europa, isto sempre, generation a tope, para que caixa pasta para aquí. Eso sí, hai que ser estritos, porque as abuelas galegas non valen calquera. Ten que cumprir unha serie de requisitos. Hai unha moi bonita que é, cando se poñen ali despois de comer, poñense ali detrás da cociña de leña, sabes, a bilbaína, bueno, que en Bilbao chamarán ya de aquí, que unha abuela galega, ela ponse ali e a abuela galega cambia o corpo, funciona de outra maneira. Normalmente nós regulamos a temperatura internamente, elas van de outra maneira, elas remanganse así. Entonces, que pasa? A cociña da abuela galega é todo mármol. Porque aos constructores di, poñémoslle silestone ou dectum, cualqueira horas por riba, botalle mármol. Por que necesitan mármol? Porque elas apoian así de braciños e remánganse. Entonces, que lle ven moita calor
da cociña de ferro, apoian no mármol e refresca. Que ve que lle ven moito frío do mármol, levantan e collen calor da cociña. E eles con este movimento vaise termorregulando, e o control de temperatura corporal, sempre cando non sexa estoño do quiosco, que ese termostato está escarallado. Aí que vienen os de instalación da caldeira, que ese termostato falla, xa vos lo digo. Bueno, o caso é que eles poñense ali, unha abuela, se é 100% galega, ao acabar de comer, di: neno, deixa aí o parte a ver que di do tempo. Que ela podía mirar pola ventana, que eu vou dicir igual, pero ela justa yo que yo dije na televisión. E empeza a facer un movimento que se chama cotenear, non? Que non sei se me quererá dar lo sono. Que un boneto, eso dos bosnetos, bosnetas hai que dicirlle a tua abuela, pero abuela, vai a pa cama a descansar. E xa cando di ela, no, pa cama non vou, que senón despois pola noite non durmo nada. Isto é así, unha abuela 100% galega, pola noite non duerme nunca nada, jamás. Que dixo isto de aproveitalo, poñelas a vigilar nos polígonos ou nas naves ou algo, porque xa que non durme, sacarlle un rendimiento. Mire, eu, para mí é a conversación máis bonita do mundo cando é a festa na casa, durmes na casa, e levantaste o día seguinte, está algo tarde porque houve algo de festa e tal, e ela está ali na cociña xa, e pasa por ali e ves a tua abuela e dille: logo, abuela, que tal descansou? E dixe ela xa lle virín os ollos porque o tema justalle, non? Xe, ai, meu mijiño, nada. E eu non dormí nada porque eu me tomé na cama, este cuerpo ya non quere descanso porque dou toda a noite trépele. E este reuma que se me sube ponse na cadeira toda a noite, roi, e volta aquí, e volta para lá, porque eu xa estou máis alá que aquí, porque ai, meu mijiño, este corpo non quere descanso, porque vou dicir unha cousa, po ano que ven por estar fechas non contedes conmigo. Que dixo que será que vai de vacacións a Canarias porque leva 20 anos dicindo isto, pero bueno. No, ahora en serio, que unha representante, van falar en serio, que xa o que teño que dicir da xente do barco, isto sí que digo de verdad, xente traballadora, onde haxa. A ver, hoxe non, que hoxe a festa do Botelo non é día de traballar, pero o resto, cuidado, A ver, despois a volta non, porque están as festas de San Tirso, pois xa despois, bueno, despois xa ven o entroido. A ver, despois está a Semana Santa, enganchades ca Feira de Abril, moi típica aquí, a Feira de Abril de aquí, buenísima. Despois ven a Festa dos Mallos, están as rutas dos viños, despois está a Santa Rita, está a Feira do Viño propiamente dito, despois ven a Festa do Casco Vello, está a San Xoán de Éntoma, os Sinfés, por suposto, que este ano virei, as festas do Cristo, despois ven o agosto, o Nadal, fin de ano, e volta a empezar. Pero bueno, quitando eses días de festa, moi traballadores. Hai un martes de outubro, creo que vos queda libre para traballar. Bueno, a verdade é que hai que recoñecer que é raro traer a gente fora para falar dunha festa que é a vosa, do Botelo, que ninguén mellor que o coñecedes, pero vamos dicir a verdade, alcalde, que dixo, isto foi para optimizar. Eu como onte viñen facer a obra de teatro, dixeron, mira, David, hai unhas bombillas que están fundidas e non temos escaleira. Ti se és alto non poderías quedar pola mañá, cambiar as bombillas e despois xa se che dá tempo tamén falo pregón. Estamos optimizando recursos, isto é forrar. A verdade que, moi ben, dormín aquí, no malecón, na volta, aí detrás, no hotel este, e comporteime, como a todos os galegos cando vamos aos hoteles, galego 100%. Fui a entrar na habitación, o primeiro que fuxen foi ir ao baño a ver que podía levar para casa. Eu entro con ansia, nos hoteles, xa, ca maleta aberta e así todo para dentro, dixo, outro set de coser, que suerte. Eu digo por unha cosa, se alguna vez estades viaxando por aí polo mundo e tedes morriña e dices, como gustaría estar con un galego, vou vos dicir onde o tedes que buscar. Tedes que ir ao buffet, ao desayuno. Porque todos están desayunando normal e o galego está nunha esquina así que pode haber todo o que hai e está calculando, dicindo, se a noite do hotel me sale a 50 euros, cantos croissants teño que comer para quedar a pré? Mínimo. De aí para arriba que lle saques ao hotel. Así é que xa nos ves enganchar por un lado e... Venga,
magdalenas, corazanas, napolitanas, melocotón, isto que é freba, bacon, bueno, como lle queres ti chamar tamén, bótalle para dentro todo, almíbar por riba, e así é que ves xente con 3 platos cada un nun brazo, sólido asociados, ou son camareros ou son galegos, sabes? Eso sí, con a cara de dignidade, no, na casa desayuno así, na casa non abre ni un danonino, pero bueno. O caso, que ao final non vou facer o pregón, vou dicir a verdade, eu tiño un pouco de medo, dixo, por internet, que aí está todo, copio un e fajo, malo será, queda así feito. Entón, procedemos co pregón propiamente e dice, que bonito estar aquí, introduzca o nome do lugar. Ah, no, perdón, no, o sea, no, espera, que copiei rápido. Que bonito, está moi personalizado, que bonito estar aquí no barco de Valdeorras. Que bonito pobo, cas súas rúas hai, cas súas árbores tamén, a igrexa, a zona bella, hai zona bella aquí. Bueno, habrá unha zona máis bella que as outras, eso sempre sí. Pero, sin dúbida, o maior valor son as súas xentes, amigos dos seus amigos, primos dos seus primos, pero sobre todo, sobrinhos dos seus tíos. Moi ben. Esta preciosa poboación bañada polo mar... Ah, no, isto hai que quitar. Isto aquí... No, é que de internet non te podes fiar. Ao final, vai ser que aquel príncipe nixeriano tampouco... No, pero bueno, hai que poñer unha cousa en valor, porque hai que recoñecer a festa do Botelo é unha festa gastronómica, como non pode ser de outra maneira, estamos en Galicia, pero é unha festa gastronómica con sentido. Porque sabes que en Galicia hai 314 concellos, bueno, non sei agora como están fusionados, porque os xuntanse, sepáranse, depende como son Goku, non? Entonces, pero claro, cada concello quere ter a súa festa gastronómica. E non nos engañemos, en Galicia non hai tanto produto típico. Entón, algúns empezan a inventar. Sabes, por exemplo, Ferrol teñen festa do arroz con leite, que dis ti, que facemos hoxe domingo? Vamos a Ferrol, que hai un arroz con leite, guau, perde o sentido, non? En Pontedeume fan a festa das peras, froita, cuidado, non confundirse, porque... Bueno, xa ten ido algún engañado. Sí. Moitas risas hasta que... Bueno, despois, claro, con este rollo de facer as festas internacionales, en Coruña, que raro que fora en Coruña, fixeron unha festa, eu sempre digo, mellor en galego, pero ali mezclaron, fixeron festa del pulpo a la feria. Xa están os de fora pensando que levamos os pulpos á feira. Sabes, que vas así cos pulpos da man, onde vas? Ai, portouse moi ben, pois non levar os cochitos. Ai, pois o meu Johnny é malo, cando se porta mal, mazo, va! Non confundir, hai que ter moito cuidado con isto. E despois, hai veces que parecía que se sorteaban, porque, por exemplo, nunca entendín que en Carballiño se fixera a festa do polvo do Carballiño, unha cidade interior, como... E, sin embargo, en Cee fan a festa do cocido, que é, bueno, cada un que coño que poida é a festa que lle vai tocando. Que tamén vos dixo aquí, vos queredes abrir isto, sei que xa se fixo como en Madrid, pero cuidado cos da fora, porque os fode chinchos, ou bueno, os madrileños, hai uns especiales aí que teñen moito de buscar un día gratis. Eles chegan ás festas gastronómicas, oye, aquí como va? Pues mira, o cocido é gratis, a bebida hai que pagar. Ai, que suerte que non tenemos sed, non? Suerte que ya me vemos de casa, Entonces, velos ali, e tamén, claro, a xente dos pueblos normalmente sabe isto, entonces, donde se come ben é na casa, e o que fan así, por exemplo, ali en Cee fan a festa esta do cocido, que hai unha pota fervendo desde o día anterior, que ali o cocido xa sabedes que lle entra todo, pasa un jato pa dentro, o sea, e claro, ves os madrileños ali todos esperando, e os do pueblo todos alrededor con cara de, van a comer, e xa ves os madrileños, que bueno está isto, como se come en Galicia, oi, esta gallina con cola, que rara, bueno, no, pero, de verdade, cando ve xente, eu quero lles ben, pero porque a veces veñen moi engañados, hai que non confundilos, porque, bueno, ao final en Galicia temos a fama que temos, claro, de repente en Porto Novo fan a festa da raya, ou en Redondela fan a festa da coca, e ti non és un dragón, sabes? Pero, no, para eso hai que ir a fiesta al Albariño, en Cambados le llaman así, pero es por disimular. Bueno, que, falando de viños, aquí, vou dicir a verdade, teño un pouco de envexa, porque ti tedes viños moi bons, estades mellorando moito, a verdade que os mencías, os godellos, isto é unha maravilla. Eu son da zona do Deza, bueno, non son dali, vou explicar.
estade atentos que non é fácil, porque eu son da Picoña, Salcede de Caselas, provincia de Pontevedra, pero ali non había hospital, e levaronme nacer en Vigo, pero empadronaronme en Tui, onde son os pais de miña nai, onde que despois fomos a vivir a Estrada, pero por proximidade botábamos moito tempo en Ferreira, en Vildecruzes, que é onde son os pais do meu pai, onde que despois xa fun a Pontevedra propiamente a vivir. Que pasa que eu xoguei balonmán, xoguei en moitos sitios, que hasta xoguei en Carballo, que vivín ali, que todo o mundo me dicía, vancho roubar o coche, é mentira! Os coches roubanos na Coruña e en Santiago, aparecen en Carballo, non? Entón, cando me din ti de onde és, a mí gustame aferrarme ese refrán que non é donde nace, senón donde pace. E eu en Ferreiros de Vildecruzes teño pacido moitísimo do Nuestro Señor. E bueno, como a Lalín conocedes todos, non? O sea, está aí ao lado, Lalín, Parrilla de Orcio, de Chuletones, xa sabéis. Os clásicos chavales de Lalín que van así, cas cadenas de ouro, os vixeras para atrás. Bueno, os Lalín Kings. O caso que... Entonces, ali nós viño non temos, non hai. Hai boa carne, hai boas cousas, pero viño non. Eu acordo do meu abuelo que tiña sempre esta viña na casa con uva catalana desta mala. E facía viño. Entonces chegaba o día da festa e dábache viño dese. No, bebe, leva química da casa, dicía el. Este decía, con este podes conducir. Podes, ahora como te paren. Derrítenle o chintófano, pero bueno. É o que hai. O que pasa é que, se algo teño que dicir, é a vosa honestidade como pobo, como festividade, porque non se me ocurre mellor fecha para facer esta festa. Porque normalmente, se vedes, ao pasar o Nadal todo Dios, no, voy a apuntarme al gimnasio, voy a empezar... Aquí non hacemos prisioneros. Non queremos bromas. Despois do Nadal, botelo. Para bótalle por riba, para ver se salimos rodando, non? Con pouco de suerte xa non hai que camiñar máis. E agora, para rematar, vadesme permitir un atrevemento, e que humildemente me dixedes compartir unha reflexión con vos, e é que vimos de tempos malos, ou cada un personalmente a veces pois pasa tragedias na vida, e hai unha cousa que che din cando che pasa algo malo, cando as sociedades pasan malas épocas, que sempre che din eso de desta saldremos mejores. Telo escoitado, verdad? Eu creo que cando alguén lle pasa algo malo na vida, unha sociedade, pasa un trance, sair xa boé, sabes? O importante é sair. Creo que mellores hai que salir de días como hoxe, de días de celebración, de días de estar cos nosos veciños, cos nosos veciñas, cos nosos amigos, cos nosos amigas, cos nosos familiares, e hoxe o día que deberemos sair mellores, rodando, pero mellores. Así que, donas, cabaleiros, viva a festa do Botelo. Que che queren regalar unha boteleira. Levas-me a mí. Oi, que ben. Bueno, mira. Mari Carmen, non. Toma un ramo porque xa ven un repugnante botándome. Jesús, Nico David, podo marchar. E tú que está? Comiche o botelo. Eu tive que comer ao final do botelo. Guarda a servilleta. Pero, Mari Carmen, que a boteleira é unha escultura que vanlle entregar agora a David Zamor e pido de novo a que suban o alcalde do Barco, Alfredo García, concelleira de Cultura, Margarida Pizcoeta. Sempre me quitan a iniciativa. Quitan chofón. Eu que quería marchar con David, desde luego, por favor. Eu con David, pero mira, que cosa, que pareja, Bueno, muchísimas gracias a todos por acompañarnos. Espero que pasemos un día maravilloso. A ver, venga, hai o señor alcalde. Entregámoslle aí a David. A boteleira. Claro. David, xa que non me levas a min, esta che máis flaca. Esta colle che en cualquiera sitio, pero bueno, claro, eu ainda che contar un chiste, non me deixa. Se escoita, agora sí. Mari Carmen, é que non sacabas co protocolo, filla. O ramo tiña que dar yo eu. Pero a min dixeronme tú, a ver se o convences para que te leve. Tío, que queres é que non me dea dous bicos. Que chos dea, dalle un abrazo, venga, dalle aí un abrazo. Dalle un abrazo, que che deixo eu, venga, dalle aí. Anda, que gracia. E ti, Guti,
Que nunca me chamas o boteliño, a nosa mascota da festa do botelo, a que se subo ao escenario. Teño que subilo eu tamén, como bolso de Gucci. Gustavo. Que bonito, moi bonito. Nada, deixádeme, aínda que David dicía que hoxe que había aquí no barco xente que non traballaba, deixádeme darlle as grazas a todas as persoas, tanto traballadores e traballadoras do Concello, xente de Tonison, todo o equipo de Tonison, a Cristina de la Torre, a todos, non quero seguir dando nomes porque seguramente me esquecerei, a Mava, que grazas a él estivemos esta velada musical tan fermosa. E nada, moitísimas grazas públicamente para todos vos, porque isto non sería posible sen o voso traballo, que están traballando, David, están traballando. E nada, tamén dicirvos que é un orgullo para nós, para o Concello do Barco, porque todo o que se subiu aquí neste escenario, David é unha excepción, é de Valdeorras. É de Valdeorras. É dicir, viven aquí e son os nosos veciños, así que orgullosos de todo o nivel que hai aquí, de Mari Carme, de Guti, de Nerea, de Carlos, orgullosísimos de que todo isto, esta gran gala, sexa produto valdeorrés 100%. Moitísimas gracias. Primeiro, creo que temos un vídeo que van poñer agora. Se ponemos aquí na esquina, vémolo. Sí, efectivamente, perdón, que claro, é que Mari Carme e Guti andan saltando guión que ao final acabo trabucando. O que nos faltaba, xa levamos anos vendo a carencia, faltábanos un vídeo de promoción para a festa do Botelo. Pero este ano que o tiñamos preparado estivemos a piques de non sacalo. Por que non cabemos? É que xa non cabemos, nin no pabillón, nin nos restaurantes, que están cheos 100%, non hai ningunha praza libre hoxe, así que non sei se seguir promocionando a festa, porque para o ano igual temos que marcharnos. O vídeo, aínda que xa está circulando, Que hai que anexionar a franja Valdeorrés. Efectivamente, témonos que expansionar como Botelo, ¿no? Que tanto dá pa 3 kilos como pa 5, pois a festa tamén, haberá que expansionala. O vídeo está feito con moito amor e moito cariño, é un reflexo de todo o que se vive na festa do Botelo. Para aqueles que nunca participastes, veredes o que vos espera nada en unha horiña e media. E para todos aqueles que xa sabedes o que hai, pois é un orgullo. Grazas a Cris de la Torre, que é autora deste vídeo, e para que pido un forte aplauso. Dicía outro, mira que agulla ten este viño, e dice, si, por eso me botas nun dedal, non? Algo que un dedal, non? Pois hoxe a disfrutar co viño, co Botelo. Ai, mujer, de comprar un vestido. El vino sanolle o marido. Nunca fixen título de cociña, pero só levo na sangre. O Botelo é pasión. Viva o Botelo! Viva o barco!
Agora vai entrar aquí Nerea, que vai poder interpretar con todos nós o himno do Botelo, composto por Anxo Rei. Bueno, vamos a invitar a todos os que queiran, ou a propia Virginia, se tamén quere subir, Pero a cantar Guti, con ela. primeiro convidaremos os de A Fonsagrada, por suposto, que está aquí con nós. porque se os convidamos terán Xa que de vir, subir, que non? suban. Xa que veñen, Efectivamente. polo menos que suban. Un aplauso. Bos días a todos e a todas. Moitas gracias. Saludar primeiro a todas as autoridades, concelleiros, diputados. Por certo, me acabo de encontrar cun diputado de Fonsagrada, que é diputado por Ourense, que está aquí. E quero tamén felicitar a Virginia, porque me acabo de dar conta no vídeo que fixeron da túa familia, do teu bar, que alguén de Fonsagrada, o teu xenro, é de Fonsagrada, dunha gran familia de Fonsagrada, e ten raíces en Fonsagrada. Así que logo, bons días, despois a nos saludamos. Bueno, teño que agradecer, como non, ao Concello, a Alfredo, a Margarita, por habernos invitado a este evento, non? Este evento que leva o mismo nome e se refire ao mismo produto ou moi similar que se fai en Fonsagrada. Fonsagrada é un concello que está da provincia de Lugo, que estamos a 960 metros da súa capital, é o concello máis extenso de Galicia, un dos menos poblados tamén, pero o noso buque insignia gastronómico é o Botelo. Entonces, todos os anos facemos unha festa dedicada a él, porque, aparte de ser algo que tradicionalmente se viña elaborando en todas as casas de Fonsagrada, que todas as familias o compartían, agora tamén nos genera riqueza, porque hai varias industrias que fan, exportan e venden o Botelo fora de Fonsagrada. Así que, gracias Alfredo, gracias Margarita outra vez, por habernos invitado. E, por suposto, nos facemos a festa o 22 e o 23 de febreiro. Así que estáis todos invitados a vir a Fonsagrada e así poderemos tamén comparar o que é o Botelo do Barco e o Botelo de Fonsagrada, que, por certo, por as imágenes que salían no vídeo, a pinta cojonuda. E ahora sí que xa para rematar, lle traigo aquí a Alfredo como alcalde do Barco a fonte de Fonsagrada, que é a fonte que dá nome ao pueblo de Fonsagrada. Así que... Pero case primeiro lle entregas ti, Alfredo, senón non se trae. Tantas cousas, se queredes a robar. El nos trae a fonte, nos traemos de... Mira que veñen tarde, reyes, aquí no van. Pasa, David, pasa, David, pasa, David. Non estés aí escondido. Ame, porque nós disfrutamos. Eu vou facer playback. Ai, como os outros. Pois eu vou facer de David Zamor e teño que preguntarlle unha cousa a Carlos. A invitación que nos acabas de facer é modelo Madrid o modelo galego. É dicir, estamos todos invitados, pero cando cheguemos ali temos que pagar ou non? Como barco. Moitas gracias, Carlos, por vir a esta festa. Efectivamente, somos irmás nese sentido. Nos vamos a ser máis prosaicos, non regalamos fontes ni nada, nos imos che regalar produtos da comarca de Valdeorras.
todos comestibles e bebibles, para que vexas o que aquí facemos e o podades disfrutar alá na Fonsagrada. Moitas gracias por vir. Gracias, Alfredo. E xa se querer cerramos o pregoeiro do ano que ven da festa de lá tamén, digo. Vou facelo pa completo. Que te contrate. Non te escoito. Pois nada, eu creo que xa levamos uns anos onde o pregón, quen pecha o pregón da festa do Botelo? O himno. O himno, no? A gala do pregón que na pecha, o himno. E como o ano pasado había aí algún e algunha que non se sabía a letra, este ano non vos íamos pedir tanto, non vos íamos pedir que cantedes toda a letra do himno. De todos xeitos, vai estar aí, que na queira que a cante e o que non. Karaoke, é moi cedo por Karaoke. Sin fumar tamén costa, pero bueno. Así que nada, non vos vou poñer deberes e si podedes cantar o retrouso, para os que son de fora sería estribillo, imos cantar o retrouso e entón imos acompañar a Nerea e a Carlos que están aí soiños e nos van cantar ese gran himno do Botelo. Veña, retirámonos un pouco para que podades ver a letra e imos. Anxo Rei é o seu autor, outro Valdeorres, aquí todo made in Valdeorras. Polo mes de decembro o frío apreta, o sol xa non entra por calquer regueiro. Polo mes de decembro todo o noso balde debe estar cuberto. Polo mes de decembro matamos o cocho, se o noso santiño gardou o cordello. Polo mes de decembro comemos filloas de sangue do reco. Polo mes de xaneiro comemos o porco de corpo enteiro. Comemos os grelos e máis o botero. Polo mes de xaneiro salgamos o corpo, secamos os restos. Comemos os grelos e máis o botero. Comemos os grelos e máis o botero. Polo mes de xaneiro, chuchas e patas e a noso Antoniño vamos ofrecendo. Polo mes de febreiro, as puertas do Entroido, Androia e Cachero. Comemos o porco de corpo enteiro. Comemos os grelos e máis o botero. Comemos os grelos e máis o botero. Polo mes de xaneiro salgamos o corpo, secamos os restos. Comemos os grelos e máis o botelo. Comemos os grelos e máis o botelo. Comemos os grelos e máis o botelo. Gracias, Nerea, por este espectáculo. E xa para rematar, antes de ir de camiño ao pabillón, viva o Botelo! Viva! E viva o barco! Viva! Viva!